Bueno, mirade porque Pura, que é veciña de Ferrol, leva 26 denuncias en 2 anos. 26 denuncias por unha casa que ten xusto o carón da súa vivenda e que está en ruínas e que lle mete filtracións de auga no seu domicilio. Non só Pura leva moito tempo denunciando esta casa, senón outros veciños, tanto este edificio en ruínas como outros moitos que hai ali en Ferrol, que din que caen cascallos continuamente cara á beirarrúa e que un día pode haber unha desgraza e un deses cascallos caerlle a alguén na cabeza. Ben, pois, despois de todas estas denuncias dos veciños, imos a lembralas, porque hoxe hai novidades neste caso. Lembramos o que nos contaban e vemos que foi o que pasou. Bos días, María José. Imos ter que poñer un casco de obra porque igual nos cae un cascallo enriba, non? Casi. Xa ves como está todo. Que foi o que pasou outro día mentras había uns rapaces neste parque que temos aquí ao lado? Foi o día 31, é un día de bastante vento, como podedes ver, casa esta de aquí está en moi mal estado. Entón, bueno, pues voaron tellas, madeiras. O problema é que temos o parque infantil totalmente pegado a estas ruínas. Véxote cos papéis na man. Sí. Imagino que é porque desde a Asociación Veciñal Ferrol Vello levades tempo xa denunciando esta situación, non? Moito tempo. E ademais temos algúns casos que son bastante graves. Pasaba por aquí, caiu unha pedra tan grande, sentín un tumba, caiu toda a bolsa da tienda. Caen continuamente, todas as semanas. Además son pedras bastante grandes, cachos de tella, este é un cacho de parede. Se os donos non queren amañar as súas casas, pois entonces que o Concello que tire todo con esa famosa ejecución subsidiaria na que o Concello tira e despois lles pasan as facturas aos donos. Este Ferrol que pretende ser patrimonio da humanidade, todos son ruínas. Pois Pura xa avisaba e Pura non se enganou, porque sí, co inverno duro que estamos tendo, as filtracións na súa vivenda foron a máis, a moitísimo máis, e foi o preaviso do que acaba de pasar. Finalmente, esa vivenda en ruínas veuse literalmente abaixo, Un estrondo tremendo dentro da casa de Pura estaba a súa filla e o seu neto que levaron o susto da vida. Menos mal que ese derrubamento foi en vertical, non se foi contra a casa de Pura, porque podíamos estar falando dunha auténtica desgraza. E ollo, que nos diga a Asociación de Veciños que nesa mesma rúa hai outras 10 vivendas, 10 con risco de virse abaixo. Pura, no 2024 estivemos aquí con vostede, sí, porque estaba moi preocupada polo risco de derrumbe que tiña esta casa que está o carón da súa. Ao final acabou caendo e imagino que o susto foi tremendo. Os pequenos descalzos baixaron a todos así, pobriños, tiveron un susto de muerte. Cantos anos levan vostedes avisando disto, Pura? Hai máis de 10 anos ou 20. E dentro do malo, por fortuna, derrubouse cara dentro. A dentro, ainda foi, non colleu a nadie, pero o golpe foi demasiado. Con fume, chairou a fume, baixaba por aquí o fume abaixo. E cando cheguei, ainda había o fume. Estaban os bomberos, estaba a policía, estaba todo. Contábame, Pura, que vostede todos os anos ten que arranxar paredes na casa, ten que facer arranxos de todo tipo. Rascar, pintar, todo sempre. Ata parte deste lado, deste non, as deste sempre. María José, por desgraza, esta non é a única vivenda que está en ruínas aquí no barrio e que ten risco de virse abaixo, non? Sí, temos moitísimas, pero as máis perigrosas serán esta e a da Rúa San Francisco, número 52, a que vamos ver agora pertenece xa a Facenda porque saliu a subasta pública, nadie empujou por ela, entón, pois, mañán tamén non la van a vallar, outra máis. Se te fijas, o que está sostendo están torcidos, non hai ningún tipo de protección para os peóns, caen cristais, caen trozos de ventana, e agora con estas chuvias o que temos medo é que tamén caia. Os que tuveron as agallas de vir este barrio, porque hai que telas, agora topanse que o que tes al lado desfainte todo o que estás a facer. Entran humedades, cainte cousas, bueno, que lle pasou a Pura, o que lle pasa a Amada, que ten pegada a súa casa, unha que lles pasa exactamente o mismo, e o que temos que tratar é que a xente veña ao barrio, non que se marche. Isto prodúcenos moita tristeza, porque sentímonos abandonados con respecto ao resto dos barrios de Ferrol. Non queremos vivir
rodeados desto. Queremos ser como calquer cidadán, donde teñamos un barrio no que poda salir sin peligro. Hai que tomar medidas contra isto, non queremos isto. Isto non.